Boa noite. A Ribeira Sacra é un dos espazos xeográficos desde os tempos da Galaica Romana, que xa se expuso, máis destacados e valorizados. Sempre foi unha terra desexada, daí a procesión dos mosteiros, no seu percorrido, dos que xa se falou algo, e que constituen efectivamente unha verdadeira ruta do románico e que deberá ser ben divulgada nos centros de ensino de Galicia a través de proxectos educativos transversais para que, precisamente, a poboación escolar poda apreciar o seu patrimonio e así, desde abaixo hasta arriba, facer as cousas. Mosteiros que estableceron unha estrategia agrícola comercial ao redor da producción do viño, aproveitando a danza romana dos ocalcos, ese cultivo en viño en pendente tan característico. E poderíamos destacar outros aspectos, está claro. Por tanto, para nós, a Ribeira Sacra é patrimonio da humanidade, figure ou non figure, nunha listaxe onde contamos só 4, Casco Vello de Lugo, a Muralla de Lugo, Casco Vello de Santiago, Camiño de Santiago, e Torre de Hércules, 4 dos numerosos bens de interese cultural presentes en Galicia. Por tanto, é merecente a Ribeira Sacra de todas as medidas de catalogación, preservación e difusión en todos os seus eixos, paisaxístico, ecolóxico, cultural, social, a máis do económico, por que seguramente é o único que imagina o capitalismo. Por parte da Xunta de Galicia, e desa responsabilidade non pode fuxir. Nunca, nin esperar a que figure nunha lista. Dicimos isto porque nada garante que un determinado lugar figure na listaxe da UNESCO para que sexa preservado como se merece. Aí temos as desfeitas que se orixinan no Camiño de Santiago. Lembremos recentemente o que sucedeu na Pontevella no barrio Compostelán de Vidal, ou para nós o negativo proceso de conversión nun enorme parque temático que se comeu a diversidade do comercio tradicional e devorou a vitalidade cultural e social do casco vello de Compostela, denunciado mesmo por expertos en economía e desenvolvemento. Insistimos, a necesidade de preservación e protección de toda a Ribeira Sacra está por riba de calquera lista. Por iso, nos esta iniciativa semíllanos unha desas iniciativas que di, vamos presentar isto para demostrar que facemos algo cando en realidad nada facemos. Porque, ademais, detectamos na formulación unha febreza argumental e esquece algo esencial para nós, que é que a competencia para elevar a UNESCO a petición final de incorporación da Ribeira Sacra é do Ministerio do Señor Ben. Aí onde hai que facer a presión institucional xa, no seu goberno amigo. Como todos saben, para poder ser incorporado na listaxe, un ben ten que ser promovido polo Ministerio de Cultura a esa lista previa, a lista indicativa. A do Estado español actualizouse o 29 de xaneiro de 2013 e contén 26 bens. Deles, 3 en Galicia, Ferrol da Ilustración, o Camiño Norte, como non, incorporados o 27 de abril de 2007, e a Ribeira Sacra, que xa se dixo, 16 de xullo de 1996, é dicir, 17 anos. A incorporación da Ribeira Sacra nesa lista indicativa fíxose sinalando que cumpría 4 dos 6 criterios culturais que daquelas establecían, porque os 4 criterios naturais estaban separados antes do 2005. Agora son 10 criterios, os 6 culturais e 4 naturais. Se falan de patrimonio natural, pois haberá que expoñeron, porque agora mesmo na lista indicativa só figuran os criterios culturais 2, 3, 4 e 5. A explicitación pormenorizada dos criterios debe formar parte da elaboración do expediente que será trasladado ao Centro de Patrimonio Mundial. E despois o ICOMOS ten que fazer unha visita de campo e será quen elabore o ditame ou traslade ao UNESCO, o comité, que decir. Ben, se temos en conta o tempo que pasou, temos claro que a Xunta de Galicia non fixo nada nos referido a seguir os pasos que marca a propia UNESCO. Por iso temos sospeitas de que detrás da solicitude esta, ás veces pode estar o desexo cambalache de crear algún eto fundación para captar fondos, digamos que para publicitar algo xa publicitado. E non nos gusta en tempos de recorte austericida que se malgasto dinheiro público en máis campañas promocionais. Nada hai na iniciativa do PP, ademais, que fale sobre a participación da sociedade civil. Nada. Sabendo que vostedes son fervorosos lectores das revistas de economía, recomendo hoy esa lectura do artigo publicado por Carballo Neiriño, Fray Brea e Rivo López da Universidade de Vigo na revista Galega de Economía en xuño de 2013, que analiza a Ribeira Sacra e o impacto e a consideración que teñen os visitantes sobre a Ribeira Sacra. E aí verán bastantes problemas que teñen e non se pode edulcorar a realidade como se está facendo. Carencia de estrategia informativa e divulgativa global que impide precisamente que os visitantes coñezan. Pero eso pode facer a Xunta de Galicia. Sen necesidade de pedirlo a UNESCO,
que figure na lista. Hai unha responsabilidade. Carencia de transporte público, que fai que se use o coche, que é un dos elementos que desestabiliza o ecosistema máis grave, xunto coa falta de prevención e política de lumes, a deficitaria accesibilidade para persoas con dificultades de movilidade, precaria e desorientadora rede sinalética informativa que fai que a grande parte das veces a xente se perda. De feito, un dos motivos para perderse que os topónimos nas redes de orientación tipo GPS pois non se trasladan en galego e, polo tanto, non chegan a destino porque se perden e perden moito tempo. Polo tanto, nos entendemos que a Xunta de Galicia desde o 96 tivo tempo abondo para traballar con a Ribeira Sacra por Galicia e mellorar aspectos que só obedecen a súa competencia pero que manifestan a súa incompetencia. Recomendamos menos campañas promocionais e máis traballar.